Os premios xornalísticos convocados por a Fundación e o ámbito cultural de El Corte Inglés foron entregados esta mañá nun acto celebrado no Café Moderno. O evento arrincou ca conferencia do xornalista Xaquín López sobre estereotipos e estigmas na narcoinformación, na que falou da súa experiencia na cobertura de novas relacionadas co tráfico de drogas. A continuación entregáronse os galardóns. Ricardo Fernández Colmenero recibiu de mans do presidente da Fundación o 39º Premio Julio Camba pola peza xornalística La Comunidad, publicada en El Mundo o 1 de abril do 2017. Nos agradecementos, o xornalista lembrou o mestre. Yo intentaba escribir como Cabeleira, intentaba escribir como Tallón, intentaba escribir como Jabois, pero todos ellos estaban escribiendo como Camba. Entonces, claro, digo, vamos a ver, y yo también estoy escribiendo como Camba, pero yo no sabía quién era Camba. Estábamos intentando escribir con un señor de 1919 y además era mucho mejor que nosotros, era la versión más moderna. El iPhone 6 no vino después, el iPhone 6 era antes, en 1919, y todavía no conseguíamos acercarnos al nivel que estaba alcanzando. E defendeu que o traballo do columnista se alimenta do que se recolle na rúa. Esa forma de a lo mejor no decir las cosas directamente y utilizar toda una serie que hablamos de recursos estilísticos en el texto, pero que en realidad están en la calle, están en la lengua. Es decir, los mejores columnistas no han escrito una línea jamás. Nosotros nos aprovechamos de ellos. Y eso que tenemos es genético. Y eso es lo que estamos aprovechando. Creo una generación a la hora de escribir los textos que estamos escribiendo y que creo que, aunque no bien pagados, se nos está dando bastante bien. O 15º Premio Francisco Fernández del Riego foi concedido a Santiago Jaureguizar polo artigo Pólvoras en Magnolia na discoteca Clangor, publicado en El Progreso o 31 de decembro do 2017, no que fala dunha xeración de estudantes que o autor comparou cos protagonistas do maio do 68. A unha xeración de galegos que por unha vez vai en masa a Santiago a estudiar, non? E era algo que non pasara antes. Antes íbamos os fillos da burguesía, eu iba a ir igual, non? Pero hai un montón de rapaces que foron a raíz da política de becas do principios da autonomía, e ese momento a mí paréceme crucial, non? Porque hai unha cara A, hai unha parte bonita, digamos, que é ese principio da autonomía, non? O xurado estivo composto por Alfredo Conde, Víctor Freixanes, Ramón Pernas e Carlos Valle.